estabelecimentos son os seguintes: Monte San Barro, Saneamento Ricardo Mas, Esperameal, Infoeco, Eurotenda, Sanzana Chan, Librería Bolboreta, Encaices e Regalos Chus, Agasallo Rocío, Netcan Digital e Xollería Caramina. Creo que estes establecimientos, polo simple feito de colaborar e dar un seu donativo, creo que merecía que lle damos un aplauso, non me parece? Dar tamén as gracias ás entidades pertenecentes á Federación Cobami, dar tamén as gracias ao noso Concello, a Carmiña Campos por prestarnos o local da Marina, a Daniel Rego por cedernos un guardia de seguridade, e, bueno, a todas as persoas que de algún outro modo colaboraron co seu donativo. Teño aquí unha lista tamén das persoas que nos deron donativos, que serían o Armela Bar, o Armela Restaurante, o San Remo, a Ría, Loterías Bolboreta, Rendas, Palilladas, Xollería Caramiña, Ángeles, Cadena 100, Perdeimar, Distribución Sovilán, Inmaculada e Susa Campaña, Mabel Elena Ramos, Noemí Campos, Karina Mouzo, Débora Morate, Carmiña Campos, os supermercados Gavis, Alipros, Guía, Elfroi, Bernardino Castiñeira, Olveira, Celina e María Julia, Xano, un largo etcétera, pero, bueno, xa con outros donativos máis pequenos. Bueno, decir tamén que en nome da Asociación de Empresarios que foi para nós unha gran satisfacción levar a cabo esta actividade, e que, ademais desto, contando co apoio de todos e a solidaridade de todos os comercios que xa participaron, volver a repetila. Esperamos que se poda facer no mes de junio a agosto e contar, además, con dar os donativos ás mesmas asociacións, porque pensamos que, bueno, se pudo recaudar un poquinho máis, pero, bueno, sabedes que o tempo influiu moito, e gustaríanos, pois, volver a contar ca presencia e co apoio de íntegro, en momentos está aquí o seu presidente e a súa secretaria, a de Lisboa, que está o presidente, e o de Avante, de Vado Dubra, que non pudo asistir. E, bueno, sí, a Asociación de Cabarillas, por supuesto, Abondo, referíame a estes, porque non son, xa iba a referirme a Abondo, por supuesto, porque é do noso Concello. E, bueno, nada máis, dar as gracias, e espero que nos parecera ben. Vale. Teño que felicitarvos pola iniciativa, a verdad que é unha iniciativa moi boa, e teño que trasladar o agradecemento e unhas enormes gracias aos usuarios que fixeron o traballo, non? Porque ca súa exposición e venta en tipo de mercados como este, ou neste mercado en concreto, pois tamén se dá valor aos traballos que eles fan diariamente, non? E, evidentemente, eles son os que van ser os destinatarios do donativo, pois de sacar os gastos de material, o resto que se fixo en ventas e o donativo, son eles os que van organizar as súas actividades e son eles os que van a decidir onde van invertir eses cartos, non? E para nós é unha gran satisfacción porque, bueno, pues, é unha forma de visibilizar o traballo que día a día se fai neste tipo de centro. Por a miña parte, teño máis que agradecer a invitación feita pola Asociación de Empresarios e agradecer a todos os que participaron no mercado, pois, a súa solidaridade, non? Por a miña parte, nada. Gracias. Ha sido muy satisfactorio para nosotros usuarios. Estamos muy contentos. Poco más.
está inspirado hoxe. Dormí un pouco. Hai días. A ver, gustaríanos que Bea tamén nos dixera unhas palabriñas. No. Pero que Estou a participar, verdad? Está moi sensible. Nada, simplemente o mismo, agradecer a Asociación de Empresarios a iniciativa, a versión é moi boa, a verdade que o tempo pois, non axudou moito, pero bueno, a pesar de todo, estuvo ben. En nombre da Bondou, foi todo o presidente, que ahora mesmo non está aquí, marchou para Madrid, non sei se son saberedes, tuvo que ir para a xunta familia, pois tamén daros as gracias, e nada, que fixades así, en nombre da Bondou outra vez, que ainda que non fagamos moito ruído, pois de parte do presidente tamén quero transmitir un mensaje, que ainda que non fagamos moito ruído, estamos aí traballando, sobre todo en materias de prevención, cos nenos do instituto e cos nenos de primaria, que é importante que o sepades. E nada máis, moitas gracias. Bueno, pois eu o mismo, reiterar as gracias nos empresarios que colaboraron con nós, gracias por contar con nós no sentido de que, bueno, é a forma de que nós podamos facer visible o traballo que estamos facendo a nivel do movimento asociativo tanto na provincia de Coruña como nesta comarca como en toda Galicia. Comentar que, bueno, para nós é fundamental que haga estas iniciativas porque, por unha parte, xa non é tanto que é o carto en sí, sino que, gracias a los medios de comunicación, nos facemos visibles sobre o que estamos traballando, os centros de recursos que temos, os servicios que estamos prestando. Nós, desde a Federación, estamos dando servicios a máis de 9.000 personas, e, bueno, non só en todo tipo de actividades. Entonces, o terceiro sector non está, como sabedes, non está exento aos problemas que hai na crisis de como está España, pois nos están recortando pois cartos, sobre todo a nivel privado, non? De patrocinadores que tiñamos, pois que se están reducindo. Entonces, bueno, para nós é fundamental, nós traballamos con persoas, creo que é a cousa máis importante que facemos. Bueno, estamos dando servicios de calidad e o que queremos é que non merden. Reiterar as gracias nos empresarios de Camariña e na xente de Camariña que se volcou con nós para ser a primeira vez e, sobre todo, tuvemos un problema co tempo que eu creo que se volve a facer, pois eu creo que vai ser un éxito. Moitas gracias.